cor as follas no outono. Non todos os árbores teñen follas durante todo o ano, xa que as árbores caducifolias non teñen follas nos meses máis fríos. E por que lle caen as follas? Porque no inverno apenas se pode facer a fotosíntese, xa que son unha carga vacía. Hai dos pigmentos que otorgan as follas as cores. Son os pigmentos carotenoides que otorgan cores amarelas e laranxas e a antocianina que otorga vermellos intensos. Isto prodúcese porque a clorofila é o primeiro pigmento en desprenderse da folla ao caer. A intensidade das cores depende da temperatura e da especie da árbore. Aos días cálidos das noites frías hai unha gran explosión de cores. As baixas temperaturas favorecen a produción da antioxina. Os mellores días para observar un vermello intenso son os días despexados con noites frías. Dixen mal antioxina.